Ola, despois de abordar no tutorial anterior os climas de España, hoxe toca falar dos climas que hai en Galicia. Estás preparado e preparada? Pois imos aló. Antes de nada, debemos recordar que é o clima. O clima son o conxunto de fenómenos atmosféricos que son comúns nunha rexión durante un longo período de tempo, normalmente 10 anos. Non debemos confundilo con tempo atmosférico, xa que estes son o conxunto de fenómenos climáticos, chuvia, vento, que se dan nun lugar en un momento concreto. Galicia, pola súa posición no planeta Terra dentro da zona temperada e por ter gran parte do seu territorio bañado polo Océano Atlántico, ten un clima oceánico. Nembargantes, este clima ten variantes: o clima oceánico costeiro, o clima oceánico interior, o clima oceánico mediterráneo e o clima oceánico de montaña. Aquí tes o mapa dos climas de Galicia. Empezamos co clima oceánico costeiro. Atopámolo na costa de Galicia. É a zona azul do mapa. As temperaturas son máis suaves que no interior debido á influencia do mar. Os veráns son máis calorosos no sur de Galicia que no norte da mesma. As precipitacións son abundantes todo o ano, mais no verán chove menos que no resto das estacións. Imos agora co clima oceánico de interior. Temos este clima nas chairas do interior de Galicia. É a zona verde do mapa. Teñen unhas temperaturas de veráns cálidos e invernos moi fríos, nos que acostuma a haber xeadas. As precipitacións son abundantes, aínda que choven menos que na costa. No inverno acostuman a ser en forma de neve e tamén se crean brétemas nos vales. A medida que baixamos cara ao sur,
chove moito menos e son zonas moito máis secas. É a quenda de falar do clima oceánico mediterráneo. Atopamos este clima nos vales dos ríos Miño e Sil. É a zona laranxa do mapa. As súas temperaturas son altas no verán e frías no inverno. Se falamos das precipitacións, debemos destacar que esta é unha das zonas onde chove menos de Galicia. E rematamos falando do clima oceánico de montaña. Atopamos este clima en todas as serras galegas. Son a zona rosa do mapa. As súas temperaturas son frías no inverno e suaves no verán, sen chegar a ter moita calor. Se falamos das precipitacións, son abundantes todo o ano, agás no verán. No inverno acostuman a ser en forma de neve. Ata aquí a clase de hoxe. E agora... tócache. Investiga. Neste tutorial falamos das xeadas, mais ti sabes o que son? As xeadas son un fenómeno atmosférico que se dá con temperaturas ao redor dos 0 grados, que provoca que a auga se consele. Hai xeadas cando sea. Aquí tes unha imaxe típica dunha xeada en Galicia. Todo está tinguido de branco. Moi ben! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!